Vaya, que colorido tes hoxe o posto de xeados. Dá gusto velo así. Polo que vexo, tes 5 globos. Un azul, verde, vermello, amarelo e violeta. Coido que son capaz de adiviñar un globo escollido por ti ao azar. Se queres, podes repetir os pasos de Don Gelati achegando o dedo á túa pantalla. O único que tes que facer é seguir sempre as miñas indicacións, pero decidindo ti o que farás. Para comezar, pon o teu dedo no primeiro globo, o azul. A partir de aquí, ti serás sempre quen decida. Cando eu diga cambio, saltarás o seguinte globo. Lóxicamente, neste caso, tes que pasar do azul ao verde. Pero despois poderás cambiar de esquerda a dereita como a ti queiras, sempre que fagamos os cambios. Lembra, comezamos no azul e cada vez que escoites cambio, moveraste a un globo do lado. Pon o dedo no azul e comezamos. Cambio. Como dicíamos, cambiarás o globo verde, pero agora poderás escoller cambiar o azul de novo ou o vermello. Cambio. Como podes imaginar, neste momento xa non sei en que globo estás, pero seguimos. Cambio. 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 Ben, non movas o dedo. Puideche ir cara a un lado ou cara a outro. Só ti o sabes. Aínda así, Don Gelati pode saber en que globo non estás. Así que, Don Gelati, desfaite de un globo. E de un segundo globo tamén. Quedan 3 globos, pero só ti sabes en cal tes o dedo. Imos volver a cambiar en canto eu cho diga. Cambio. É o momento de que eliminemos un globo máis. Quedan 2, pero imos facer o derradeiro cambio. Prepárate. Cambio. Agora chegamos ao final. Non movas o dedo. É o momento de adiviñar cal é o teu globo. Só queda un globo, o amarelo, que xustamente é o teu globo.